áreas tan importantes como el sector... O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, e o secretario xeral da Confederación de Empresarios de Lugo, Jaime López, mantiveron un encontro con importadores alemáns do sector agroalimentario. Todo o que sea empuxar, facilitar e colaborar con elas para que poidan coñecer e explorar novos mercados, neste caso como é o mercado alemán, é interesante, non? Creo que é satisfactorio que distintos importadores se preocupen por a calidade dos nosos produtos. Eso que temos bon produto, que é un produto de calidade e que é un produto que está a altura en calquera mercado a nivel europeo. Unha misión comercial inversa organizada pola CEL, dentro do marco do Internova Market Food, a través da cal cinco distribuidoras xermanos achegáronse á nosa cidade. Bueno, este é o esforzo que a Confederación de Empresarios está facendo sempre polas empresas da provincia para poder externalizar os nosos produtos. Hoxe sabedes que é fundamental a internacionalización. En todo o que podamos axudar os nosos sectores máis estratégicos para que podan salir afora, pois é o objetivo fundamental desta misión, non? Unha boa oportunidade para crear sinerxias e para impulsar que as empresas do sector agroalimentario da nosa provincia poidan acceder aos mercados exteriores. Isto significa que calquer contrato no exterior con un importador deste tipo, de canal Horeca ou canal Gourmet, significa un incremento de producción. Isto significa incremento tamén das economías de escala das nosas empresas, incremento na contratación de postos de traballo, e fundamentalmente poner os nosos produtos no exterior, que é o máis importante, non? Esa é a misión fundamental. Un programa de actividades que comezou o luns cun encontro entre as cinco importadoras xermanas e 18 empresas da nosa provincia, onde coñeceron de primeira man o noso produto autóctono, ademais de comezar os primeiros contactos no principal mercado de Europa para moitas das empresas lucenses. Sí, bueno, moita alimentación, claro, solamente alimentación, e é que é uno de los, non sei, é uno de los ciudades, de las regiones que tiene moito futuro. Yo lo veo que tiene moito futuro. Lo veo que tienen productos que son moi, moi, moi buenos para los alemanes. Distribuidores do terceiro país do mundo con máis importacións, que se despediron de Lugo atraídos polos encantos e os produtos da nosa provincia.